O número de casos activos en Boiro sitúase hoxe en 32, un máis que na xornada de onte. Vendo os datos, todo apunta tamén a un posible estancamento dos contaxios. Aínda así, manténse en nivel alto de restriccións. O Executivo local trasladoulle á Consellería de Sanidade que se estude a posibilidade de baixalo de nivel, ou ver como a incidencia a 7 días está baixando significativamente. Os datos son esperanzadores, levamos máis ou menos estancándonos estes tres días, esperemos que esta semana sigamos neste ido. Temos esperanzas de que o venres se reúne o 13 o Comité Clínico, e imagino que analizarán este caso de Boiro, que está situado na restricción alta, pois, oye, que nos coloquen nas restriccións que temos que colocar, porque, bueno, a tendencia polo que se está vendo, según as cifras, é que estamos estancados, está baixando a incidencia a 7 días, simplemente desde fai 3 días houve un aumento de 2 casos, un por día, e, bueno, xa un poquinho máis tranquilos, porque os datos o que nos fan é ver que parece que está estancado, e iso é unha boa noticia, non?